Bueno, iniciamos entón o pleno ordinario mes de xullo. Actas anteriores do 26 de maio e 18 de xullo. Temos unha... Tamén. Aprobámonos entón. Pasamos ao punto 2, que é a moción do BNG para instar a Xunta de Galicia a rehabilitación da pasada de madeira da Montesiña. Esa palabra. Ben, a ver, isto é unha cuestión que, por repetida e non solucionada, pois non deixa de ser grave, non? É dicir, creo que a situación na que se atopa a pasarela que bordea, bueno, o Colexio Santiago, creo que está vista a todos os veciños. Aquí o preguntamos, eu falo de memoria, pero creo que 4 veces, cales eran as medidas que está tomando, dende hai máis de 2 anos, e a situación non se arranxa. Aquí, obviamente, sabemos de quen é a competencia, unha competencia da Xunta de Galicia, mas eu creo que polo risco que está supoñendo os veciños, que por parte deste Concello, pois o normal e o sensato é que se apure, que se urxa a que a administración responsable pois tome as medidas oportunas. E decimos isto porque xa non é un risco no que ten a ver cun estado, bueno, un risco é unha vergoña, vaya, que isto se atopa así, hai tantísimo tempo sen que ninguén se preocupe porque iso se solucione, pero que ademais obriga a xente a meterse na estrada, é dicir, para transitar entre o Concello, o sea, entre unha parte e outra. Entón, lóxicamente, aí está vendo un risco diario que creemos que non é tolerable, e moito máis cando levamos xa tantísimo tempo pois con esta demanda en riba da mesa sin que ninguén a toda agora pois dea un paso adiante. Por lo tanto, é dicir, nos creemos que pola propia ubicación, pola proximidade a un centro escolar, pola proximidade a instalacións deportivas a unha zona de servicio no noso Concello, pois iso debe ter unha solución pois inmediata. Levamos demasiado tempo agardando, é unha evidencia, é un clamor, ademais, que creo que calquera veciño que vexa iso entende que iso é unha anomalía, que non se pode permitir que siga nese estado, e, polo tanto, dentro do BNG, unha vez máis, volvemos a traer esta iniciativa a pleno, esta vez en forma de moción, habida conta de que as outras iniciativas que se levan traendo aquí dende hai xa máis de 2 anos pois non tiveron un éxito esperable. Por tanto, nesta ocasión agardamos que sí hai ese éxito, que surta efecto e que dunha vez por todas acabemos con esa vergoña. Bueno, non é certo que non se fixera nada, non? Vos conocedes como nós o sitio, e hai un ano aproximadamente para que non houbera risco precisamente de pasar por a pasarela, se habilitou unha zona, se arranxou aquela zona da carretera morta, digamos, da antigua carretera, que se pavimentou para que os coches puderan aparcar e puderan pasar, e ao mesmo tempo se habilitou un paso para unha senda peonil de 2 metros, con 2 pasos de peóns, precisamente para evitar a pasarela e poder ir con seguridade durante todo ese tramo. Iso é ali, está feito, podese ver, e, ademais, unha senda peonil accesible. É certo que en vez de 125 metros hai que andar 150. É verdad que son 25 metros máis. Pero a seguridade, os que queiran ter seguridade, e ademais así o deben facer porque a pasarela está cortada, está garantida. Estamos de acordo, por suposto, en que a pasarela hai que cambiar. E en iso estamos traballando. Tanto é así que nós non queremos, como decides vos na moción, unha reparación da pasarela. Unha reparación da pasarela sería un mal asunto. Unha reparación sería un mal asunto, como vos poñedes na moción. Nós xa levamos traballando nesto tempo e o feito é que a Xunta está finalizando o proxecto dunha nova pasarela, non arranxo dunha pasarela
dunha nova pasarela no que se está finalizando o proxecto, do que vos podo dicir e adiantar que esa pasarela está moi avanzado o proxecto, está a piques de rematarse e terá un presuposto de execución material de 243.000 euros. Quero dicir, estáse traballando no asunto, é certo que se está demorando máis do que nos quixéramos, é certo que se tomaron medidas para que o risco non existise para os que queiran ir por un sitio seguro, que o teñen, unha senda de 2 metros, e iso fíxose precisamente cando se cerrou a pasarela e, desde logo, desde aquí, desde a Xunta, está traballando para finalizar un proxecto que xa digo, vai ter, hai orzamento xa de 243.000 euros de execución material. Ademais disto, podo vos adiantar tamén que está en fase de licitación xa tamén unha nova senda peonil no que é a antigua estrada autonómica que pasa por diante da Casa da Cultura de Soutomaior. Tamén é unha zona complicada e aí esa está xa en fase de licitación e vai a ser outra senda peonil que vai a partir das aceras que ven agora pasará por diante da Casa da Cultura de Soutomaior e acabará onde empezan de novas aceras. E, por tanto, son dúas actuacións da Xunta, gestionadas desde este Concello, e que están en marcha. Entendo perfectamente a vosa quedanza polo tema, nós tamén a vemos e, desde logo, estamos traballando para que eso sexa así. Por tanto, nós estamos dispostos a que, en vez de pedir a reparación da pasarela, que non nos parece un remedio, sino que a pasarela ten que ser nova para que iso poida perdurar no tempo, porque unha reparación sería unha mala solución, exixir, se queremos, que se agilice o máximo posible este proxecto e que se faga canto antes. Nós, por aí, non teríamos ningún problema, se vos estades de acordo en eso. Por tanto, é a explicación que vos podemos dar. Ben, é curioso que a cuestión agora sexa, digamos, de solvencia técnica, non? Que se diferencia unha reparación ou unha nova obra, como se en tantas ocasións unha reparación non implicase realizar a infraestructura novamente. Non vai a ser ese o debate, non? É dicir, creo que aquí o problema é unha cuestión de se hai que reparar ou hai que refacer. Bueno, válenos. Aquí o problema é que é unha absoluta vergonza que durante 3 anos, a pesar de que isto se leve traído a pleno, ninguén movese un dedo para apurar esta situación. A solución, e vamos a falar un pouco da solución que se está propoñendo por parte deste goberno. Unha das solucións, por exemplo, ese aparcamento que ti ves de vender como a solución, que se converte nun caos absoluto de tráfico para as propias dimensións que está vendo ali, é a solución que por parte deste, mira, está moi ben que se traia por parte deste grupo de goberno, se dá a esas familias ante unha pasarela en estado absolutamente vergoñento, cunhas tintas, ademais, que debería derreterse a cara de vergonza de que iso siga así, sine die durante tantísimo tempo, que rapaces nun caos de tráfico teñen que cruzar 2 veces un paso de peóns para acceder, a veces 4, para acceder a o seu centro escolar ou para acceder a instalacións deportivas. Esa é a gran solución que se brindou por parte deste goberno cando unha licitación para facer unha pasarela dunha cantidade, que tampouco é a ruína de ninguna administración, de 200.000 euros para unha obra, falamos de obra pública en termos deste tipo, porque a Xunta de Galiza, que quen ten esa competencia, pois estivo rascando esa barriga 3 anos. Entón, se iso é unha solución, a solución de buscarnos pois unha alternativa a esa situación, eu creo que aquí vemos con que 3 anos rascando a barriga e chegamos
este ano agardemos que, ainda que sexa polo frenesí electoral tan característico deste Concello, pero válenos tamén. Nos o que queremos é solucións, non? Que se fagan agora neste momento. Pero claro, os anuncios é o que teñen, non? Que son iso, anuncios. E chegamos despois, cando vemos en que se concreta na realidade, digo que os veciños poden ver, por exemplo, o que supuña o anuncio que fixo tamén este alcalde daquel carril bici, obra que vaya, que se deciu, bueno, como era la modernidade europea do Concello de Soutomaior, e aí o vedes como está. O sea, ali o ladillo da pasarela, mirade que gran proxecto foi para este Concello ese carril bici, que tamén se vendeu nas vísperas dunhas eleccións, e mirade agora como está. Claro, está en mantemento, se iso vale para algo, si ten a función para que foi vendida, e, lóxicamente, bueno, pues, o que queremos é que a pasarela se refaga, se restaure, se recupere, danos igual. Queremos unha obra definitiva, con calidade, que este ben feita, perfecta emenda que se propón, buscamos un texto alternativo sin ningún problema, se vale para iso acadarmos un acordo, pero é que eu creo que estar aquí vendendo licitacións, non sei, pois facendo unha laudatio da Xunta cando levamos 3 anos nunha situación pois que eu creo que é vergoñenta e que obrigou, insisto, cunha solución dun aparcamento que ali se fixo, que crea situacións caóticas, sabémoslo todos porque pasamos por ali polas mañás, que obriga as familias a pasar por pasos de peóns. Por certo, seguimos agardando porque se cumpla co ordenado que había aquí tamén de pedir medidas de reducción de velocidade nesa estrada. Vale? Porque tamén seguimos agardando por iso que esas obras tampouco semella que se fan. Hai un acordo deste plan para buscar solucións dese tipo. Por lo tanto, ben, buscaremos unha solución alternativa. En todo caso, a ver, hai unha demora evidente, hai unha solución que a toda agora a ningún veciño comprende, porque é unha crítica, eu creo que unánime de toda a veciñanza, e que a solución que acaba de dar o alcalde, pois eu creo que non é unha solución que a ninguén lle vala. A solución ten que vir a reparación, reconstrucción, como queramos chamar, desa pasarela, pero que temos agora é unha vergonza. É unha vergonza porque non é solución a ese problema. A solución a ese problema era habilitar e correxir ese problema. Obrigar a ter as familias circulando dun lado para outro da carretera, cos problemas de tráfico que hai, co caos que se supón, cos pasos de peóns que ali hai, pois non é unha solución. É un parche dos malos, precisamente porque hubo gobernos, neste caso da Xunta de Galiza e o Concello, que comparte a cor política, pois decidiron que non había que urxir a iso, que podíamos esperar 3 anos. Que máis dá? Os chavales cruzando pasos de peóns, un parche, un caos de tráfico, que máis dá? Unha vez máis, Soutomaior de últimos. Non, digo, estáche falando de 2 anos, chegache a 3 e eu creo que é 1. Pero bueno, en todo caso é moito tempo. Non, xa, quero dicir, claro, estáche falando de 2, xa pasache a 3, e eu creo que a realidade é 1. En todo caso, isto non foi unha solución. É que o que se fixo non foi unha solución. Claro que foi unha alternativa a un problema que había e que había que solucionar para que precisamente non foran pola carretera. Non foi a solución ao problema que había. O problema que había sigue existindo. E o problema que había se vai a resolver con esta nova pasarela que se está redactando o proxecto e se está rematando o proxecto, xa digo, que vai a supoñer unha inversión de 240.000 euros por parte da Consellería. E, polo tanto, claro que se están tomando medidas, e claro que se tomaron medidas, e se tomaron medidas áxiles para que non tuveran que ir polo medio da carretera, como dices, que non é a definitiva, porque a nós tampouco é a que nos gusta, pero entre lo malo e lo peor, pois, oi, había que tomar unha decisión para que a xente non tuvera que transitar por esa pasarela que realmente no seu día eu xa dicía que tiña pouco futuro esa pasarela. Pero bueno, en todo caso está aí, e nós xa digo que propoñemos é que tomemos o acordo, se queremos, se vos queredes, de que se axilice o proxecto e a licitación que está redactando a Xunta de Galicia. Se vos vale, porque eu creo que o que debemos fazer que o fagan
que o están facendo, pero se queremos apremiarlos desde o pleno. É o que vos propoño. Hai unha cuestión que eu creo que de formación profesional, nos que somos profesores, que adoitamos contar por cursos, non por anos, a veces 2 cursos son 3 anos. En todo caso, esa cuestión é que ali a pasarela que está, é certo, leva 2 anos casi pechada, pero que leva unha década nun estado vergonzoso. Leva unha década que ali pasaba xente, esvaraba no inverno coas xiadas, metíanse os pés ali, era intransitable, era un perigo. Leva unha década sendo unha vergonza, iso, e dando problemas. Entón, as solucións que se veña a dar con ese proxecto, que nós, lóxicamente, non sabemos se ese é o proxecto adecuado, queremos ver o proxecto, en todo caso, a nós o que nos imos pedir a unha xunta que leva 2 anos, pico, 2 cursos, cando menos, rascando a barriga, dende este Concello, decir simplemente que axilice, sen poñerlle un compromiso. Eu creo que o que debemos facer é que a xunta garanta que antes de que se inicie o curso escolar, antes de que se inicie o curso escolar, ou en todo... Home, pero que... Sabes que é imposible, por plazos de licitación sabes que é imposible. Pois entón, mira, pois entón é unha cuestión. É que eso sabes que é imposible. Claro que é imposible, porque sabes por que é imposible? Porque non se fixeron os deberes a tempo. Entón, como ti mesmo estás evidenciando que non se fixeron os deberes a tempo e que é imposible polas plazos de licitación, en todo caso, poderíamos dar outra solución por parte de buscar un acordo para que vexas que nós estamos cun espírito absolutamente constructivo que sexa durante as vacacións de Nadal. Mas ali o que non podemos estar agarrando é que vendendo licitacións proxectos que deberían estar feitos xa, porque é unha vergoña como está, e dende logo o que hai que facerlle a xunta é poñerlle prazos. Non decir, sí, claro, exixir que nos exiximos como Concello que respeta o alumnado, que respeta a xente que está ali, e que iso se solucione nun prazo de tempo que nos consideremos justo, porque xa levamos demasiado tempo agarrando a que sexan áxiles, a que se axilice, como ti pretendes decir, e resulta que non che son nada áxiles. Resulta que unha vergonza que levamos con iso atropellado aí, pois non sei canto tempo, unha década que iso leva dando problemas. Aquí se trouxeron cuestións de máis de 2 anos xa a respecto desa pasarela. Te estás contando simplemente os problemas gordos que está vendo agora, cando hubo que pechala, pero que veñen cuestións de atrás. Entón, polo tanto, eu creo que o acordo, nos estamos dispostos a chegar a un acordo neses termos, pero, dende logo, exiximos prazos. Se o grupo de goberno non se atreve a exixirlle prazos á xunta, se non se atreve a exixirlle un prazo para solucionar iso, lóxicamente, nós creemos que un acordo valeiro, como todo o que leva acontecendo con isto. É que simplemente non que así nos teñen de últimos, non nos dan nin caso, e están ali agardando a que, bueno, se cadra apareza unha convocatoria electoral para despois facer esas cuestións, pero resulta que nin a seguridade, nin a comodidade, nin o dereito dos familiares, da xente que vai aos centros de ensino, a xente que vai a instalacións deportivas, debe estar condicionada polos intereses electorais de ninguén. Iso é un dereito. E nos creemos que se debe facer xa, tanto antes, para evitar que siga habendo problemas dese tipo, porque senón, moito me temo que tenemos que volver a vivir unha situación que ti creo que explicitaches moi ben, e que ademais o verbalizaches dunha maneira que eu creo que é absolutamente definitoria do vosso xeito de gobernar, que cando decía de que cando hai que escoller entre o malo e o peor, pero o Soutomaior non ten que escoller entre o malo e o peor, o Soutomaior ten que apostar polo mellor, e por iso nos traemos este tipo de iniciativas, e por iso nos queremos condicionar e poñerlle prazos á xunta. Pero o mellor non é unha reparación do pasarela, o mellor é facer unha pasarela nova. Non é cuestión de términos, é que é o que poñedes na moción, instar a Xunta de Galicia a reparación. Estamos cansados de reparala, non queremos máis reparación, queremos unha pasarela nova, unha pasarela nova, ben feita. E non como a que se fixo co bipartito, que era unha atrapallada. Sí, claro, entonces. Claro que sí. Se nos recordamos todo. E nós non queremos unha reparación, queremos unha pasarela nova. O Bloque pide unha reparación da pasarela. E nós non queremos máis reparacións.
Non queremos máis, porque con reparacións podíamos estar tirando, e non queremos máis reparacións. Queremos unha pasarela nova, ben feita, e que dure anos. Iso é o que quero o Partido Popular de Soutomaior. Iso é o que quero o Partido Popular de Soutomaior, unha pasarela nova. E, polo tanto, nós nin vamos a poñer plazos a diciembre, ni a outubro, ni a setiembre, nós vamos, se queredes, vamos a exigir que se faga o máis asiña posible, porque eu non son quen de poñer un plazo porque non sei se vai a poder cumprir en diciembre ou se vai a cumprir en febreiro, e se non cumprimos en diciembre xa temos un problema, e ya el PP non cumple, e ya el PP non sei que, non, pois o máis asiña posible, e se o máis asiña posible non nos gusta, pois entonces faremos outras cousas, pero claro, a min, desde logo, eu non vou a ser quen lle poña un plazo concreto a ninguén, porque non depende de min, e como non depende de min, non podo comprometerme a poñer un plazo concreto. Sobre todo porque hai licitacións polo medio e sabemos o que está pasando coas licitacións neste momento. Ben, hai unha cuestión para mostra un botón, non? Seguro que os vecinos están mirando isto, temos un alcalde incapaz de exixirlle nada á Xunta de Galiza. Entonces, como acaba de verbalizalo, incapaz, así nos vai con todo, así nos vai con o ensino público, así nos vai con a sanidade pública, e así nos vai con todo isto, incapaz de decir que hai que poñer un prazo para solucionar unha carencia que temos que é obxectiva. Danos igual pasarela, non? Aceptamos. Se dá igual reconstrucción, se se pode facer unha reconstrucción que mellore moito unha mala obra nova. Se a veces é moito mellor unha boa reconstrucción que unha mala obra nova. Se dá igual a cuestión técnica. E nos vale obra nova, pero queremos compromisos firmes. Este Concello o que se debe ter é pois o mínimo de peso de chegar aos teus compañeros do Partido Popular da Xunta e dicirlle, señores, isto é unha vergonza, leva aquí anos nunha situación lamentable, non nos podemos tolerar, está provocando problemas e queremos que se solucione e que se pongan prazos. Que despois hai problemas e que eses prazos non se poden levar adiante por problemas obxectivos. E por que se diga? Pois hai un problema porque hai un problema de licitación. Entón sabemos o que está pasando, pero cando falas de axilizar, cando se fala de axilizar é tanto como nada, porque iso non compromete a nada. Iso é ir ali a Xunta dicindo, ai, de como procesión de caladiños, a ver se son... Non, nas administracións hai que exixir, porque o primeiro é o dereito da veciñanza e despois os intereses electorais, que son lexítimos, que non se ve que nos cuestione. En todo caso, aquí hai unha situación que é durante anos absolutamente vergoñenta e creo que por parte deste alcalde debería ter un pouquiño máis de iniciativa, un pouquiño máis de enerxía a hora de demandarle cousas á Xunta, porque senón quedamos de últimos en todo e o estamos mirando en tantos ámbitos deste Concello. Por favor, entonces un pouquiño de poñerlle un prazo á Xunta é algo absolutamente razoable. Se estás pensando en defender os intereses dos veciños, se o que estás pensando en defender os intereses do Partido Popular é outro problema, por iso é algo que ti terás que responder. Non, é que non, é que non, é que como eu de algo que non depende directamente vou poñer un plazo, se non sei se ese plazo é tío que queres, é que poñamos un plazo e se non se pode cumplir, pois entonces ya la tenemos armada. Non, por aí non paso máis. Non, por aí non paso máis. Eu vou exixir a máxima urxencia. E a máxima urxencia será a máxima urxencia, pero non será ni porque ti xa querías poñer setiembre, cando sabes que é imposible poñer setiembre. Ahora xa me dices Nadal, bueno, ao mellor podemos chegar a un acuerdo e resulta que podemos poñer Carnaval. No, mira, no, porque hai que coñecer as circunstancias. E eu, se pode ser en diciembre, non vai a ser en Carnaval, e se pode ser en Carnaval, non vai a ser pois en Semana Santa. Entendes? E, polo tanto, eu pedirei a máxima axilidade e a máxima concreción, pero eu, como comprenderás, non podo poñer a un plazo a algo que non depende de min, porque se dependera de nós directamente e fóramos nós que a licitáramos e que fixéramos o proxecto, podía comprometerme a eso. E como eso non depende directamente de nós, por moito que sean do noso partido e por moito que sean... É dicir, sabedes que non, sabedes que os plazos leva o demo, leva o demo. A vos vos interesará seguramente os plazos. Claro que vos interesan os plazos. Porque se non chegamos en plazo, pois xa o dicíamos nós, non? Pero, non. É dicir, nós estamos a pedir a máxima axilidade en isto. Que non queredes? Pois, olha, votamos a vosa moción e xa está. Non, eu creo que está todo moi claro. Xa hai unha cuestión. Eu creo que
Os veciños tamén, creo que, a ver, que facción edificante... Son moi listos, hombre. Non teño ninguna dúbida, creo que tratase de que contrastemos, nada máis, para que falarse. A cuestión é que o problema non é que algo dependa ou non dependa dunha administración, porque aquí creo que é absolutamente legítimo que o acordo deste pleno é en Soutomaior, señores da Xunta de Galiza, consideramos que isto debe estar rematado nesta data, pois antes de que remate este ano, porque isto é unha situación moi grave que levan cos deberes sin facer. Eu se neste pleno nin sequera lle podemos decir á Xunta que para os intereses de Soutomaior é importante que se faga cando antes, pois bueno, é certo que explica moitas cousas de como funciona este goberno, explica moitas cousas, así nos vai. En todo caso, aquí a cuestión non é que unha obra dependa ou non dependa deste grupo de goberno, o problema é que non vos fan nin caso na Xunta. O problema é que non vos fan nin caso, que vos toman polo pito do sereno, e por iso en Soutomaior somos sempre os últimos en todo. Ese é o problema que temos, porque non hai un alcalde que é incapaz de defender os veciños de Soutomaior e decir, señores da Xunta, nos consideramos que isto debe estar rematado en decembro, porque isto é unha vergonza que leva demasiado tempo así. Claro, que se non nos atrevemos, se estamos ali a ver, bueno, pois a ver o que pasa e non hai pois autoridade de decir as cousas poñendo nome e apelidos e chamando as cousas por seu nome, bueno, pois pasa o que pasa. E pasa coa pasarela, e pasa coa sanidade pública, e pasa coa educación pública, e pasa con todo. E así nos vai. Bueno, pois estou dicindo que nós podemos exigir que se faga canto antes e coa máxima urxencia. Non é que nós non queiramos que se faga o canto antes e coa máxima urxencia, é que queremos que se faga canto antes e coa máxima urxencia. Iso é irrenunciable, tanto esa como a senda peonil que se vai a facer por diante da Casa da Cultura de Soutomaior. Entonces, seguramente quen fixo estas gestións foches ti, porque o alcalde de Soutomaior non foi capaz de facelas. Se serías ti ali no Parlamento cos colegas do Partido Popular, dixer, oye, hai que facer unha senda peonil e hai que facer unha pasarela nova. Estou seguro que foches ti, que non fun eu. Non me cabe a menor dúda. É que non me cabe a menor dúda que a gestión foi túa. Non me cabe a menor dúda. Falache coa conselleira de infraestructuras e ademais, joder, te pideche unha reparación e eu de tonto vou e pido unha pasarela nova. Pois vaya alcalde máis de verdad, que non. Pero agradezcoche moito de verdad a túa xestión para que a pasarela sea nova e para que esta senda que se vai facer, oye, pois hayas conseguido ali coas túas influencias no Parlamento, que me alegra moito, Hombre, non sei, unha das cousas boas, verdade, que ten estar no Parlamento, primeiro que orgullo, non? Que supón que o nome de Soutomaior saíse máis veces no Parlamento nesta legislatura que probablemente en todas as anteriores, que os veciños pois teñan a representación de todas as súas causas. E tamén, que falas, certo? Falas con todos, falas con xente do PP, falas con... E tamén te decatas quen ten peso político no PP e quen non. Tamén te decatas perfectamente. A que alcaldes lle fan caso e que alcaldes toman polo pito do sereno. Entonces, bueno, como esas cousas tamén te decatas, e tamén estas cousas informais, en todo caso, nos fíxate que neste sentido nós mesmo o que pretendemos é simplemente apoiarte para que estas iniciativas non estean outra vez metidas na gaveta outro ano máis, e chega outro ano e pasa tamén, e se poida solucionar. E nós estamos dispostos a introducir, cambiar a reforma por nova pasarela, a nosa iniciativa, a emenda en boche esa, e exixir á Xunta que intente ter rematado este proxecto antes de fin de ano. Esta é a nosa proposta de emenda. Se se quere facer así, nos, a nosa iniciativa, presentamos a emenda in voce para que quede como parte resolutiva. Que se intente facer xa me gusta máis. Que se intente facer, non, é dicir, a Xunta que se intente facer xa me gusta máis. Que se busque a necesidade, que se priorice esa obra, buscamos a redacción, se che parece rematar, pero ten que levar, creo que nós, porque nós queremos acabar un acordo e queremos que non volva a pasar que a Soutomaior volvan a deixar de último os teus compañeros do Partido Popular. E por iso o que queremos é presentar unha iniciativa que leve como parte resolutiva, se parece que se faga
o proxecto de Pasaela que está contemplando a maior brevidade e que teñan como referencia finais deste ano. Pois xa estamos falando de outra maneira. Ves como... Claro, é que xa estamos falando de outra maneira, claro, xa estamos falando de outra maneira e sempre se pode chegar a acordos. E nós, ademais, é que non temos ningún problema, temos chegado a acordos moitísimas veces, quer dicir, e o que non podemos é obviar que o proxecto está en marcha, non podemos obviar, porque, hombre, se mandamos á Xunta dicindo que reparen a pasarela, bueno, ti, alcalde, non te acordas que estamos xa che mandamos o proxecto non, nos mandaron o orzamento, porque eu pedín a ver como está, e me mandaron o orzamento e xa mandaron un avance do que teñen redactado, xa fixeron o levantamento topográfico hai un tempo, porque tiveron que fazer o levantamento topográfico, e, oye, pois iso, que non temos ningún problema en chegar a un acordo e dicir, oye, pois o proxecto que se está redactando que se faga coa máxima celeridade e que se contemple, pois, o que ti dis, ningún problema. Eu si, como... Nos, de verdad, que ningún problema en eso. Pois nos creemos que vexe hai unha noticia que as cuestións deste pleno, que son as necesidades, creo que é moi importante, nos desde logo, é toda a nosa intención. Entón, eu se che parece, como redacción, non sei se María Xesús está tomando nota secretaria, que se priorice a construción da nova pasarela e que se contemple co proxecto que se está redactando, o proxecto que se contemple como data de referencia, data de finalización finais deste ano, para evitar os problemas que está ocasionando. Se estamos de acordo, eu creo que esa pode ser unha resolución, unha parte resolutiva que pode unirnos a todos, e que, lógicamente, é o que pretendemos, desde logo, que aparte enviar unha mensaxe de que esta situación vergoñenta que temos en riba da mesa, por parte desta corporación, estamos urxindo, ponendolle prazos para que se faga a maior brevedade. Eu teño a convicción total de que, independentemente de que tomamos un acordo e que isto sea fantástico, a pasarela se vai facer de calquer xeito. Iso non nos quepa dúda, porque chegado como está no punto en que está o proxecto, non me cabe a menor dúda que isto se faga remate o proxecto, que está facendo, pois, é un compromiso que teñen e estou seguro que o van a sacar adiante. Que chega en diciembre, fantástico. Que non chega en diciembre xusto, bueno, pois veremos en que punto está e aí volveremos a ver. É un amago que eses compromisos nos efectivicen con esa celeridade que ti pregoas en tantas ocasións. Pero, bueno, en todo caso, vamos a quedarnos co importante, que eu creo que este acordo, eu creo que os veciños se o demandan de nós, e por a nosa banda toda a disposición de colaborar con este goberno para que nos trámites que ten que facer diante da Xunta se contribúa a que esta vergoña se supere dunha vez por todas. Moi ben, pois nada, quedarémonos tranquilos, que xa digo, teremos pasarela nova e teremos o novo camiño por a senda peonil por diante da Casa da Cultura de Sotomer, que xa está moito máis avanzada e está en fase de licitación. É unha boa nova tamén. Bueno, vamos a pasar ao punto. La votación, dais por hecho que es unanimidad con la enmienda de la moción. Sí. Vamos, non sei. Se a parte resolutiva esta que dixemos nós, pois aí. Bueno, vamos a pasar ao punto terceiro, que é o punto terceiro é o expediente 355, é a aprobación definitiva da conta xeral. A conta xeral foi o informe de intervención de data 23 de marzo do 2022 e o ditame da Comisión Especial de Contas pasou por o do 21 de abril xa do 2022, expúxose ao público no boletín oficial da provincia de data 29 de maio
para que poidesen presentarse reclamacións, reparos ou observacións. Non se presentou ningún reparo, ninguna observación a esta conta xeral, según consta no certificado da secretaria do 3 de xuño. Por lo tanto, temos a aprobación da conta xeral do exercicio 2001, que xa falamos dela en algún momento, e enviala, por suposto, ao Tribunal de Contas. Este é un tema importante, porque sabedes que sin a aprobación da conta xeral non se poden acudir a subvencións, sobre todo no ano que ven. Bueno, pois é un tema administrativo que... Bueno, é un tema administrativo que ten a súa correspondencia política. O primeiro é preguntar que sendo a conta xeral aquí, por a intervención, está Elena, se aconteceu algo. Elena non está Elena. Non está Elena. Vale, sobre ningún problema. Non, grave non. Vale. A cousa si... Non puido estar hoxe. Desexar de que... Sí. Ben, e despois, como xa tratamos máis veces, agradecerle o gran traballo que fai en intervención. Remarcar que moitas veces criticamos o complicado que é traballar con este tipo de documentos, pola súa densidade e o feito de que cada vez vayan máis separados os estados de contas e a propia conta xeral en sí facilita moito traballo. Agora, entrando xa na propia cuestión, non vamos a entrar a valorar aquí o que xa se falou na liquidación, como é que en servicios sociais non se gastaba o 50% do orzamento ou máis de medio millón de euros que non se comprometeu en obras. E aquí, neste mesmo pleno, cando nos falábamos sobre o que non se gastara, que dicíamos que o alcalde deixara sen comprometer 1.800.000 euros, porque, claro, isto que acaba dicindo a traducción política desta conta xeral son 3 anos de parálisis e 1 ano de voraxe. Non gastamos durante 3 anos e ora vimos con 2 millóns de euros de remanente a facer aquelas obras que levamos anunciando dentro do ano 2019. Vimos a traelas aquí. O alcalde dicía neste mesmo pleno, a mí mesmo, oxalá tiveramos 1.800.000 euros, pero sabedes que non é así. Logo, mesmo vi na prensa, Agustín Reguera quixo contestar as declaracións dos portavoces nacionalistas Manuel Lourenço e Diego Moreira, nas que afirmaban que o Concello deixara sen comprometer 2 millóns de euros do exercicio pasado. Durante o pleno, Reguera desmentiu a cifra dada polos nacionalistas, asegurando que de 2.596.000 euros comprometéronse 1.848.000 para mellorar obras que están en procesos de execución. Eu non sei se agora, coa nova pantalla, podemos ir ao estado de contas anuais do Concello, María Jesús. Pues non lo sé, porque eso es una cosa de intervención y no sé cómo tiene la cuenta. Se non pasa nada, se vai aí. No sé cómo tiene la cuenta. Un documento público, remanentes comprometidos 607.000 euros, remanentes non comprometidos 1.988.000 euros. Millón que ahora estamos gastando en obras, por exemplo, como Parque de Talo Río, etc. Obras que dicen que non sei como se atreven a atacar obras que xa están licitadas e que están en execución, como o novo Parque Infantil de Talo Río. Non sei, vamos a Talo Río, non sei esas obras, en que execución está. Ali obra está adxudicada. Está adxudicada, que di que está en execución adxudicada e levamos isto de marzo, Isto de marzo. Entón, eu despois destas declaracións, nas que incluso se ataca, afirmando, desmentindo, onde hai papeles calan barbas, non sei se despois de 28 anos o alcalde non sabe os estados de gasto do orzamento, autorización, compromiso, ou simplemente que querendo ocultar esa voráxine, querendo ocultar que quere gastar os cartos dos veciños en pagar a súa propia campaña electoral, en cortar cinta antes das eleccións despois de 3 anos de parálisis, nas que ainda por riba, cunha pandemia polo medio, na que a xente estaba nas súas casas sen poder salir e que no momento que o pudera facer quería atoparse un concello amable no que poder pasear, ora se atopan, por exemplo, que para acceder ao muelle ten que ir pola estrada e atravesando obras. Entón, esa é a parálise, e isto é o que nos demostra esta conta xeral, isto que nos demostran estes papeles, por moitos anuncios que o alcalde faga en prensa e por moitos anuncios que nos diga aquí no pleno que nos confundimos, aunque non. Lástima que non este a señora interventora para poder atestiguar que remanentes non comprometidos son 1.988.000 euros. Tamén outra cousa, se suman, as contas tan exactas, entón cando se dixo ben se sabía, tamén. Porque se sumamos os comprometidos e os non comprometidos, as contas dan o que dicía o alcalde. Logo, ela ali as partidas repartes como considera. Entón, nós, dentro do punto de vista técnico, se dicimos, non temos nada que dicir. A intervención fai un traballo tremendo, a pesar da cantidad de reparos que temos que estar levantando,
de maneira sistemática e inconmensurable o traballo que fai, e, polo tanto, nos vamos a absternos, vamos a permitir que isto saia adiante polo ben do Concello, pero pedimos ao alcalde, por favor, que teña un pouco máis de rigor a hora de facer as declaracións en prensa e a hora de vir con isto, que non é administrativo, non nos cuidemos detrás de cuestións administrativas ou que son criterios políticos a decir en que gastamos en que non. Unha conta xeral non é un tema administrativo, non? Eso vamos, eso é así aquí en Roma, Sí, te quedas a gusto dicindo perfecto. A verdad que se viña... Quedas a gusto, non gastamos os cartos, te quedas a gusto e xa está, claro, xa está. Se viña preocupado despois de que o alcalde dixera en prensa que non estaban comprometidos, que estaban comprometidos, e logo miras nos documentos que non están comprometidos, xa ven unha persona preocupada, pero que despois de 28 anos un alcalde diga que unha conta xeral é un tema único exclusivamente administrativo e non ten ningún tipo de condicionamento político por detrás, todavía moito máis preocupados, marchamos de aquí. Pois sinto que te marches preocupado, agora é un momento para non preocuparse moito estamos. Vamos a ver porque estival. Vamos, entón, aprobámosla coa abstención do Ben, a conta xeral. Moi ben, pasamos ao punto 4, que é o reparo, 4, un reparo de 1.800 euros que vou levantar porque unhas facturas do 19 e do 21 me parece que foron presentadas no 22, entonces, pues bueno, os viaxes de ir a buscar os alimentos de Cáritas a Pontevedra e foron unhas facturas que foron presentadas, digamos, fora de ano. E parece ser que, se son presentadas fora de ano, hai que repararlas. Este é o reparo 4, sí. Nada que decir. E o reparo 5, co que eu non estou de acordo, pero teño que acatalo e asumilo. Porque eu creo que este reparo está amparado, vamos, nunha resolución da alcaldía do día 3 de maio, no que se dicía que esa empresa continuara facendo o servicio con un novo prezo, unha resolución, sí, debido a que estaba en licitación, e, polo tanto, eu entendo que é un reparo que ela considera que ten que facer. Eu non estou de acordo porque creo que estaba perfectamente documentado de que eso fora así e que a empresa seguira facendo o seu traballo e, polo tanto, eu repara as facturas do mes de maio e do mes de xuño do Servicio de Axuda no Fogar, que segue facendo a mesma empresa. Agora está feita a adjudicación a partir do 1 de xullo e, polo tanto, estas facturas xa non virán máis aquí. Pero xa digo, eu non comparto este reparo e o que pasa é que o asumo eu aquí porque, por suposto que din os funcionarios, as palabras de Dios. Pero non o comparto. Sigo dicindo que non o comparto, que esta empresa había un decreto, unha resolución da alcaldía, para que continuara facendo esa labor, porque era mellor eso que non contratar unha empresa por 2 meses e, polo tanto, creo que ampararía ese pago desas facturas sin un reparo. Pero, en todo caso, non me consta nada levantar o reparo e a empresa hai que pagar. Hai cuestións que eu non sei se é por iso que remataba o alcalde antes de intervención, que decía de non te preocupes que estamos en época estival. Eu creo que esa diferenza entre un goberno que se preocupa todo o ano e o que teñen preocupacións estacionais. Entón, claro, como aquí preocupámonos en primavera, en outono non, no verán tal vez, pois claro, resulta que veñen os problemas que veñen, non? Claro, a mí chamaba moita atención cando decía agora o alcalde que o que din os funcionarios son palabra de Dios. Nos aledamos, nos compartimos iso, Claro que non sei se cando os funcionarios da Deputación de Pontevedra dixeron que o proxecto que presentastes para o Camiño de Santiago era unha chapuza infecta e que por iso os nosos veciños perderon $500,000 euros, case 400.000 euros, pois aí tamén era palabra de Dios. Pois aí o cuestionabas, porque fixestes unha chapuza e fixestelle perder aos veciños 400.000 euros. Entón, bueno, creo que iso é un problema. En todo caso, aquí estamos ante algo que non sei se
técnica administrativa, pero que o alcalde di que fai pasar como unha resolución da alcaldía, pois que fai que todo isto non acontecera, é como aquilo do Men in Black, que che dan o trebello aquel. É o de cumplir a lei de contratos e todo iso, ya tal. Iso xa se verá, non? Xa cumplimos ou non. Porque, a ver, aquí non estamos a falar dun desacordo, dun de opinión entre un alcalde e a opinión da interventora deste concello. Eu simplemente vou ler en voz alta para que digan, para que os veciños valoren o que di literalmente o informe da interventora deste concello despois da xestión que fixo este goberno cunha persoa que se adica con media dedicación a que isto non pasase, e porque os veciños pagan religiosamente cada mes, pois eu vou ler simplemente o que di a interventora, non poño nin quito unha coma. E o que di a interventora no seu informe é o seguinte: nin o recoñecemento extrajudicial de crédito dun gasto nin a súa convalidación impide que caiba tamén a exixencia de responsabilidades a quenes ocasionaran a aparición do gasto con prexuicio para a Facenda Municipal ao amparo do artigo 21 da Lei Xeral Presupuestarias. Segundo cal, as autoridades e funcionarios en xeral que cos seus actos ou omisións e mediante dolo, culpa ou neglixencia perxudiquen a facenda pública incurrirán nas responsabilidades civiles, penales e disciplinarias que en cada caso proceda. Isto dio... Non, pero que eu aquí non poño ningún... Isto dio literalmente negro sobre branco o informe da interventora municipal que é o alcalde que é unha cosa que pasaba por aquí que non tiene razón, que sí, pero bueno, facémoslle caso, pero non debería haber este reparo nestes termos, nestes termos o di, non o ve negar que nós non poñemos ni quitamos unha coma, o di a interventora municipal deste concello. E, polo tanto, que é o que aconteceu aquí? Que tivemos a usuario do SAF cunha empresa que non tiña contrato co concello durante meses. É unha negligencia de libro. E que o alcalde, 2 meses despois, porque durante 2 meses non hubo nada, en febreiro, se non me engano, mediante resolución de alcaldía... reviso a textos, pode ser 28 de febreiro a 3 de marzo, resolución da alcaldía. Exacto. Entón hai esa cuestión que igual, pero en todo caso, mediante, aquí o temos, esta de data do 27 a 3 de maio. 28 a 3 de maio. Sí, aquí o temos. En todo caso, iso di tamén o informe de interventora, nós tampouco poñemos nin quitamos nada. En todo caso, aquí hai unha cuestión de que ese contrato non se pode facer mediante unha resolución da alcaldía. A lei de contratos debe establecer de outra maneira, máis alá de que en determinados momentos, ante a chapuza que se fixo por parte deste goberno, pois hubo que adoptar unha solución, porque lóxicamente, claro, a empresa teria que cobrar, porque o prioritario é salvagardar os intereses dos usuarios que están sendo atendidos, claro que sí, pero iso non pode ocultar a chapuza que di, non digo eu, o que viño de ler é a interventora, que non di, que fixo este goberno. Entón, polo tanto, cando é interventora a que fai este informe, que está dicindo, está poñendo un vía de reparo algo co alcalde, dice, non, é que como fixe unha resolución de alcaldía, xa está. A resolución de alcaldía en contrato xa se cumpre. Entón, bueno, pois resulta que os técnicos deste concello, os que fixo palabra de Dios, pois resulta que din que non hai, que iso non vale. Entón, polo tanto, temos aquí as cuestións de que o informe, o reparo, é demoledor, e máis alá de que ante unha situación de emerxencia pois houbera que probablemente tomar esa solución de emerxencia, porque lóxicamente non se podía deixar a xente sen o servizo, pero que denota é, primeiro, que aquí, pois a ver, igual hai que dedicar un pouquiño máis de tempo a que estas cousas non pasen, pero denota tamén, sobre todo, haber unha irresponsabilidade manifesta por parte deste goberno. Unha responsabilidade manifesta de somos incapaces de facer unha cousa ao dereito. Chapuza tras chapuza. E aquí o vemos outra vez, claro, que dixeches tamén antes que eu, mira, entre o que di a interventora e o que ti mesmo dicías, cando hai que escoller entre o malo e o peor,
ese é o problema que temos con este grupo de goberno, que sistemáticamente nos obrigan a escoller entre o malo e o peor. E sobre o maior, ten que apostar por todo por escoller por algo mellor. Ese é o problema, que aquí esas cousas non se mencionan. E insisto, informe da interventora, o BNG non pon nin quita unha coma. É interventora deste Concello a que di que esas facturas non se poden pagar pola vía ordinaria, que ten que ser vía reparo, cunha terminoloxía que, bueno, que está, facemos pública, pode ver calquera veciño, e que é, creo que clarificadora como poucas. O máis clarificador de todo e a peor negligencia que se podía cometer era que non se prestara o servicio. Esa sería unha negligencia. Ahora, prestando o servicio por a mesma empresa, polo persoal que estaba ao servicio e sigue estando desa empresa, que están encantadas todas e encantados coa empresa que está gestionando o servicio. Eso sí que hubiese sido unha negligencia imperdonable que este Concello deixara de prestar. Eso sí que sería unha negligencia. Tomáronse as medidas que nos consideramos que había que tomar. Unha resolución da alcaldía firmada por min e firmada pola secretaria municipal. Non foi unha cousa feita por min porque se me ocurriu a min un día pola mañá. E, polo tanto, eu sentime respaldado por esta resolución da alcaldía na que afirmaba eu e afirmaba a secretaria municipal. E, polo tanto, eu considero e sigo considerando que se podía seguir había que seguir coa empresa prestando servicio fuera como fuera, pero en todo caso desde o día 3 do 5 que se fixo esta resolución, eu creo que cubríamos o expediente con esta empresa. E, polo tanto, independientemente deso, o importante, o servicio prestouse, a empresa cobrou e, polo tanto, iso é o máis importante de todo. Que queremos facer unha visión política de que se... Vale, entendo, porque estamos en política e aquí todo vale. E, polo tanto, eu sobre isto tampouco teño moito máis que aportar, máis que eu creo, non comparto, xa digo, o que este reparo e considero que estábamos cobertos por esta resolución da alcaldía. E hasta aí, podo dicir, e por outro lado, hai que ter un poquinho máis de sentido de humor, cando digo que estamos en época estival, é verdade que estamos en época estival, eu non digo para que deixedes as vosas funcións, digo, hombre, hai que ter tamén un poquinho de sentido de humor, hombre, que fai falta nestes tempos que corren tamén. Non o tomedes como unha afrenta, oye, mira que estamos en ese festival, oye, deixarme... Non, festival, pero tomado con un pouco máis de sentido de humor. Como unha organización que ten como líder a fundacional case, non? Non fixemos nada, pero referencia a Castelao, unha persoa humorista non vamos a presumir, e a ter, e a facer patria do sentido do humor, e claro, que escoitando estas palabras que vende decir o alcalde, pois eu citando tamén a Castelao e o seu humor, pois lembrame daquela cita de non vos riades que o conto é triste. Entón, claro, aquí a cuestión é que cando estamos a falar de cousas tan serias, pois, bueno, que o humor nunca sobra, vaya, pero claro, o alcalde tamén, claro, un pouco risible, se se quere, non? Que se veña aquí a decir, claro, é que vindes a facer política, claro, a un pleno, a un pleno municipal. Dixen que eu entendía, dixen que eu entendía, claro, que veíamos a facer política a un pleno. Claro. A ver, eu non te interrumpí, de verdade. A un pleno municipal, vimos a facer... É que eu non sei se outros entenden que aquí se ven a facer negocios. Non sei. Eu creo que a un pleno, claro que vimos a facer política. É que política con mayúsculas, porque creemos na política e, desde logo, para nós é moi orgullosos que estamos a participar na política e creemos que deben ter todo o seu prestixio, porque é un acto de dedicación moi honesto, a pesar de que hai algún goberno que forme parte do partido máis corrupto de Europa. Entonces, iso, bueno, pois eu entendo que cada quen pode avergoñarse ou non da súa maneira de concibir a política. Nós, desde logo, moi orgullosos,
moi orgullosos de facer política. Entón, por iso decimos que, claro, que o servicio se prestase do SAF ou non, que nos, iso non está cuestionado, porque di a interventora, e repito, que a parte do bla bla bla, que nos ven dicir o alcalde, que iso foi irregular. E afortunadamente non houve ninguna desgracia que non, pois que un dependente dunha persona de unha fogar caiu ou tivera un problema, porque se non tiñamos un problema, a ver quen se iba a facer cargo disso. A ver quen se facía cargo, cunha situación de irregularidade manifesta dita pola interventora, non polo BNG, nuns termos que eu creo que non deixan lugar a dúbidas. Porémolo para que os veciños poidan valorar. Hai un informe que é absolutamente demoledor e, polo tanto, como di a interventora, bueno, pois aquí dicimos, claro, que o servizo sería neglixente non prestalo, claro, pero de facer as cousas ben non se contempla. Aquí estamos chapuza tras chapuza e, claro, despois imos vendo como se resolve, pero non contemplamos facer as cousas ben. Porque o que di a interventora, e insisto, interventora, é que non se fixeron as cousas ben e que foi algo que ten consecuencias. E por iso nos diga, hai un reparo de algo que non debería habelo, e máis a mesma persoa que ten adicación a iso. A verdade é que é difícil de entender. No, só dicir, o tema do que se asumes o partido máis corrupto de non sei que, non sei que, eu jamás, primeiro que non sei se é verdade, creo que non é verdade, e ademais eu estou moi orgulloso de pertenecer ao Partido Popular. Eu non che vou a dicir a ti se perteneces ao partido independentista ou se veñen os terroristas ou se os nacionalistas. Eu creo que vos nin sodes independentistas nin terroristas, o sea, nacionalistas sí, pero eu creo que independentistas e terroristas non sodes. E, polo tanto, eu jamás vos diría iso. Que me vienes a dicir que se el corrupto... Non, mira, a mí dime, oye, Agustín, sodes os corruptos que estades aquí. Vale, podría cho admitir, hombre. Entendes? Podría, se fora certo. Ora, me vas a dicir que se el partido... Non sei, eu che vou a dicir se sodes amigos dos terroristas. Non cho digo porque eu sei que vos non sodes amigos dos terroristas, os que estades aquí. E vos vou a dicir que sodes independentistas, porque sei que non sodes independentistas. Ou supoño, non sei. Igual sí. Non o sei. Pero claro, é que entrar neste debate ideolóxico de quen dá máis, creo que non nos leva a ningún sitio, sabes? O que che quero dicir? Non sei a que ven iso. Non sei a que ven iso. Neste momento, ademais, que as aguas van por outros lados. Non, os vosos socios, non como os nosos. Pero, bueno, en todo caso, é igual. Simplemente era eso, hombre. Que a veces un síntese, non molesto, pero sí que, hombre, cando un pode pertenecer a unha organización que eu estou moi orgulloso de pertenecer e que se hai algún chorizo que se lo metan a la cárcel, joder, igual que se hai na vosa ou que se hai e tal. Con ese tema, a verdade é que, hombre, a veces cansa, xa, igual que eu non vos digo todo o que vos dixe, non? Vale, hombre, porque, sabes, as cousas quedan aí e ao final, bueno, parece que as admitimos e non. Ben, se te falaba. Sí. A ver, bueno, decía, vemos que tampouco tocaba o SAF, bueno, en todo caso, por facer a referencia a isto, e non sen facer causa, non, neste tema, da corrupción. Eu creo que aquí estamos a outras cousas. Claro, claro, a nós o que nos preocupa, dende logo, son a costa dos vecinos. Agora, quen di que o Partido Popular é corrupto son os tribunais, non o dice este deputado, ou este concelleiro. É dicir, non son os tribunais. Por lo tanto, como hai condenas firmes, bueno, iso que ainda non se sabe quen é un tal M. Rajoy, que cando se saiba, pois a cousa se dará justa en todo caso. Non, é certo. Eu creo que hai unha cuestión, ser independentista é unha opción que unha persoa pode ter. Non, lóxicamente, no BNG, deixámoslo moi claro nesta última asamblea que alea o noso posicionamento, pero creo que unha cousa é a ideoloxía de cada persoa e outra cousa é ser un corrupto. As ideas son respetables ou non. Por exemplo, se o Partido Popular quere pactar con Vox, pois pactan con Vox, e nós tampouco cuestionamos iso, a idea de que pois están
xundido con xente que nega a violencia machista, que atacan os homosexuais e atacan o Instituto de Soutomaior dunha maneira absolutamente vergoñenta, pactades con eles, bueno, pois non sei se tampouco xugan. En todo caso, o PP sí, en todo caso, eu creo, pois sí que se pode, pero en todo caso, nós creemos que iso non leva a ningún sitio, iso non son debates, non son debates para ter aquí, entonces como vamos a cuestións como decía o alcalde. Eu non vos vou a decir o que vos dixen, unha frase que creo que merece unha análisis sintáctica seria, pero que ao que vamos é a cuestión do SAF, que creo que o tema que nos ocupa. Entonces, como na intervención da última do alcalde non se fixo referencia a ningún tipo, nos insistimos. O que di a interventora, non o negar, é que isto foi irregular. E que puxo, que ten implicacións para os usuarios, e ten, porque non pasou nada afortunadamente, porque non pasou nada afortunadamente, pero se chega a pasar, saberíamos o que pasaría, é que non sei, que a mí me parece dunha irresponsabilidade, é que me parece a mí o que me parece unha responsabilidade é se pasara, e se tal, e se non sei que, se pasara, pois a responsable sería a empresa, así de claro, sin contrato co Concello, sí señor, claro, sin contrato co Concello, a empresa sin contrato co Concello, moi ben, claro que sí, o sea, isto é, vamos a ver, os autobuses que están prestando, para que a xente nos entenda, un exemplo que podría ser, están prestando servizos para os centros de ensino. Van os autobuses en contrato coa Xunta, pero é responsabilidade dos autobuses cando quen ten que prestar telecontratado é a Xunta. Pero non pasa nada, E depois é exactamente o mesmo caso. Sería exactamente o mesmo caso. E por que non houve contrato? Porque aquí estivemos rascando a barriga e a pesar de que a empresa avisou en novembro, non se fixeron os deberes a tempo. Pero que a miña opinión é que había contrato. Pero que a túa opinión non vale nada porque hai un papel de interventora que o di claramente. E hai outro firmado coa secretaria. Bueno, pois entonces aquí habrá que... Aí pois queríamos chegar. Vamos a ver como podemos propoñer un punto de acordo. Entonces tenemos que ver cal é o posicionamento dos técnicos deste Concello, non? Ou que pasa? Que un técnico di unha cousa e outro outra. Pois temos un problema, entón. Creo, Porque se un técnico está dicindo blanco, outro está dicindo negro, e o alcalde pois di blanco como di un técnico, pois igual habrá que ver todo na súa dimensión, porque eu aí sí que creo que temos un problema. Eu respetei os dous informes, os dous. Eu en función do que se está dicindo aquí non o teño tan claro. En todo caso, eu aquí o que vexo é algo serio, O sea, vexamos cal é o nivel de seriedade, do goberno, que hai un informe que di unha cousa, outro que di a contraria, e eles di un reparo. E no reparo só hai un informe. E no reparo só temos un informe, certamente, e aquí, claro, hai un reparo. E aquí di que non pasa nada. Que isto é unha cuestión, que non está de acordo, punto. Bueno, eu creo que os veciños deben saber, deben coñecer, pois o papelón que temos en riba da mesa. Acontecerá administrativo, pero un reparo. Sabes o que queren os veciños? Que prestemos o servicio e foi prestado en tiempo e forma. E sabes o que quere a empresa? Que se lle pague en tiempo e forma. Foi pagado en tiempo e forma. Eso é o importante. Iso é o que queren os veciños e as empresas. E moitas veces nos perdemos en lerias que a veces... Non distinguimos gasto comprometido ou non comprometido, opinamos sobre un reparo, sobre un contrato, tratos que se te regulación armonizada. Vale. Bueno, esta era dar conta, tampouco temos que votar en isto. Afortunadamente. Verdad? A responsabilidade xa para que non decidiu facer. Exacto. Non sei onde estamos, a ver, expediente... Non sei, expediente modificación de crédito por xeración e por transferencia de crédito. Bueno, pois por xeración de crédito temos unha subvención da Diputación para a merca de contenedores por 17.000, unha para a primeira experiencia profesional de Diputación por 15.600, da Xunta para Apro Rural por 13.900, o 7 é mellora no Camiño Santiago na Rúa de Portas 14.800,
Fomento do emprego 9.200. A ver se me vou a Téndelo todo, verdad? No risga da Xunta para a contratación 5 personas 9 meses 48.000 euros. Mellora nas instalacións deportivas municipais tamén da Xunta 33.000 euros. O 10, humanización de Lameiriñas para Cima de Vila, que son 235.000 da Diputación, que son 50.000 este ano. Outro da Xunta de Galicia, obradoiros de autocuidado, 6.400. A alimentación da Xunta de Arxanda Baixo e Pedro Madruga son de 31.000, que son 9.000 este ano. E non hai máis, me parece. Se non é unha cuestión. É o número 12, que é acondicionamento de edificación anexa da Organización Exterior da Oliveira da Diputación de 146, que este ano son 51. Se quedou algo atrás, pero... Sí. Algo que quedou atrás. No, que simplemente, bueno, aquí hai son gastos que están solicitando, entre outras partidas. Non están solicitando, son xa... Incremento de crédito, sí, que están... concedidos xa, En todo caso, son para partidas finalistas que teñen adxudicadas determinadas adquisicións, neste caso unha delas, que nos chama a atención a adquisición de contenedores, porque non o creamos necesario, que é algo que nos parece moi importante, así como a reubicación, insistimos, porque está habendo moitos problemas en todo o Concello, se falará no seu momento, pero claro, que aquí o que nos preocupa é que nos, no contrato que temos con Urbaser, artigo 6, apartado A, aparece que será obxeto dese contrato a dotación e reposición dos contenedores necesarios. Entonces, claro, aquí hai unha cuestión, claro, o que pasa é que nós estamos tendo un contrato con Urbaser, algún día igual hai que pararse a ver o servizo de recollida, porque os veciños están pagando recollida diaria e non están tendo recollida diaria. Entonces, claro, nos preocupanos que hai estes aquí... Sí, moitas cousas. Non, pero quero dicir que non é todo. Non, pero si non sei. Pagan distinto tamén. Sei perfectamente, claro, que iso é o problema, que hai veciños que están pagando recollida diaria e non están tendo recollida diaria. Que no contrato con esta empresa di que a empresa ten que fornecer contenedores e os veciños están pagando para ter contenedores no seu peto. Entonces, claro, como vimos dunha comisión agora na que se vende facer unha minorización dun contrato por unha revisión a unha empresa, bueno, pois que traballa co Concello ainda hai tempo, unha empresa pequena, non vai a ser que alguén poida pensar que cando son as empresas grandes o alcalde se esconde. Pois que entonces aquí eu creo que igual habería que revisar tamén algunhas cuestións como ten que ver se hai recollida diaria ou non, ou se, por exemplo, se está cubrindo, se está dotando da dotación de contenedores que está no contrato, insisto, xa por non falar de outro tipo de contratos con outras empresas que se incumplen de maneira fragrante, sistemática. Por certo, seguimos agardando o informe que solicitamos nun pleno para ver se unha empresa de BCR de agua estaba cumprindo ou non ese prego, e seguimos agardando. Digo porque a esta última comisión que tivemos aí nada foi pola vía urxente de facer a minorización, e resulta que cando son empresas máis grandes que operan grandes gigantes que traballan coa xestión de servizos públicos, pois aquí ninguén ten presa, poden estar 2 anos incumprindo horarios, poden non facer recollida diaria, isto é ese salvaje oeste, e despois resulta que, claro, para outras cousas que son grandes, pois resulta que vamos a unha comisión urxente para revisar, claro, e alguén pode pensar que aquí é unha dobre vara de medir que é un pouco, bueno, desagradable, cando menos. Non, dobre vara de medir xa chido que non hai. Queda estos eran por xeración de crédito, creo que quedan un par deles por modificación, por transferencia, que era para a mellora do campo de fútbol de Salgueirón e pista na Montesiña, que é unha aportación que hai que facer, as anteriores, e outra para a aportación a un proxecto de diputación de Comercio Inside, que hai que aportar
é a nosa parte proporcional, que son 12.000 euros. As baixas, a de... Bueno, era unha que era a salarios, non sei exactamente o nome Sí, da partida. retribucións básicas. A quién se a retribucións Non básicas? sei, non se pode dicir exactamente ahora mismo. Non entendo que cando se fan as previsións de retribucións van... Sí, pero bueno, isto fai a interventora en partidas que sabe que non se van a... Se pode constar a pregunta en que Sí, previsión pero- se Eso minora. es de la Plaza de Teón. Vale. 450 es de la Plaza de Teón. La atención. Vale, o mismo en suministros. Se pensa que, joder, o precio que sube está todo subindo e de repente rebaixamos 5.000 euros en suministros. Pois será que as previsións que se fixeron con a alza. Vamos a ver, non che podo dicir, iso, oye, é un tema que fai a interventora onde ela sabe que pode facer os transferencias. Non, pero claro que sí, Diego, pois... Pregunta onde gobernas, onde gobernades, e saberás. Non son concelleiros automeiros. Xa sei que eres concelleiro automeiros. O que me preocupa. Xa sei, nos preocupa a todos, home, pero a veces non está demais, pois saber o que pasa. E non ocupa lugar. Non ocupa lugar. Temos grandes exemplos, que son exemplos tamén no mundo, como Allariz, Tomiño, Pontevedra, dos que aprenden, bueno, se que o alcalde non o compartirá o que di a ONU, UNICEF, etc. Está claro, o alcalde non... Nada, que nós vivimos noutro mundo. Non o comparte. Veña, Diego, vamos ao número 7, que é cumprimento do objetivo de estabilidade orçamentaria e límite de deuda. Sabedes que este ano estamos exentos do cumprimento do límite de estabilidade orçamentaria e da deuda, sabedes que se cumple, e o período medio de pago pues está por dentro, por debaixo dos 30 días que está establecidos por lei. É un tema que levamos cumprindo sempre e que nos parece que hai que pagarle a quen traballa e as empresas no plazo que lle corresponde. Claro, sí, eu creo que iso debe estar fora de toda dúbida. Nese caso nos dixemos en varias ocasións que ese respecto ao traballo que fan tamén os funcionarios deste Concello para xilizar facturas, creo que debe recoñecerse. Claro, a veces tamén hai as cuestións do goberno, non? Porque eu creo que neste informe tamén da interventora o que se será primeiro que o do SAF, que vemos de falar, estaba fora de prazo, vale? Os pagos están fora de prazo, ergo, polo tanto, se os pagos están fora de prazo, todo o que dixo o alcalde non vale, porque se demostra que están fora de prazo. Neste documento tamén, non nun, en 2 documentos da interventora, e despois tamén que fora de prazo tamén se fixo o pago para a saída que se paga realmente cos maiores de 6.000 euros, tamén un pago fora de prazo. Por tanto, son cuestións administrativas, todas elas. Cando entendo que sabemos que falamos de período de pago medio, unhas paganse antes, outras pagan un pouco despois, pero todos sabemos que falamos de período medio de pago. E xa sabemos que cando vos que sabedes moito de economía, que dicen, no, a media española é de que nos comemos 5 pollos, hai un que come 8 e outro que, pois, de desgracia, non come un, non? Bueno, pero as estadísticas medias, isto é o período medio de pago. O período medio de pago, estamos por debaixo, que non haya algunha esta precisamente polo reparo. Bueno, pois, vale, hubo dúas, claro, pero foron dúas polo mesmo motivo, non? Non, 3 entón. Claro, 3, polo mesmo motivo, porque hubo reparos, ou 4, foron 4, pero polo mesmo motivo, porque hubo reparos. Entonces, e pode haber algo máis, hombre, pero quer dizer, o período medio de pago de calquer concello e de calquer institución sabemos que é, e que pode haber algunha que de fora do período medio, que sea un pouquinho máis que o período medio de pago. Claro, mañá pode vir un e dicir, non pagaxe en 20 días, non pagaxe en 26, claro que sí. Estou falando do período medio de pago, que é a generalidade, que é do que se fala. Non se fala de, non, que todas se pagaron en 20 días, non. Unhas ao mellor pagaron en 7, porque coincidiu, outras pagaron en 27, non? Pero o medio de pago é 20. E iso é o que refleja isto. Sí, moi ben, o que pasa é que eu estou lendo o documento de interventora e aquí fala de fora do período legal. Claro. Entón, polo tanto, hai reparos e do que se trata é que a interventora, como estamos fora do período legal de pago, está aquí neste documento, polo tanto, aquí o que estamos a falar é que por que determinadas obras, aparte cando hai
certamente, uns pagos polo xeral áxiles, pois porque hai uns determinados pagos que obedecen a circunstancias, ademais, importantes, que se fan por esta maneira. Pois aí onde vemos, que son cuestións de xestión. Se omitiron. De xestión. Porque se omitiron mecanismos que eran necesarios por parte deste goberno e que eran derivados da legislación. Por lo tanto, onde hai papéis calan barbas, dice o interventor, non decimos nós. Moi ben. Pois é un rato a que fales con calquera empresa que traballa por Concello de Soutomiedo e verás o nivel de satisfacción que teñen todas e cada unha delas, incluso estas que lle pagamos fora de plazo, como ti dis, incluso estas, que ao mellor en algún concello que ti conoces moi ben, igual tardan bastante máis, pero iso non nos importa, que nos importa Soutomaior, pero que é unha práctica habitual, que o período medio de paga o que importa e as empresas están encantadas de todas as que ninguna puxo nunca ningún problema, nunca nos levou nadie a un... Iso é... Nós non temos, por suposto, que aceptamos o reto, estaríamos encantados de ir a falar con esas empresas. O que pasa é que algunha igual temos que ir a buscar a Lugo, a empresa de algún familiar do Partido Popular, como a que empregastes para a construcción de determinadas cubertas. Entón, bueno, claro que eu entendo que hai moitas empresas que teñen que estar moi satisfeitas, facendo que fan un saio dos pregos de condicións, como se está mirando, sin que o alcalde diga nada, pois é normal que teñan que estar moi contentas e o entendemos perfectamente. Non sei se os veciños afectados estarán tanto. Moi ben. É o último... O seguinte pleno xa teremos reglamento. Falta fai. Xa o utilizaremos, carai, para que nos centremos no importante e non divaguemos todos, pois... por cousas que ao mellor non veñen ao caso, centrémonos máis no que temos que... Temos os informes. Que temos os informes. Sí, están. Non sei se vamos a ter reglamento, vamos a ter control, non sei que mecanismo se vai a levar. Aplicaremos o reglamento. Para iso aprobamos. Para iso aprobamos. É que senón, para aprobar un reglamento que non se aplique, para iso nos quedamos sin facer. Eu creo que ademais non vai haber ningún problema que uns estamos máis acostumbrados que outros a utilizar o reglamento, verdad? Como? Digo que uns estamos máis acostumbrados que outros a utilizar o reglamento. Eu? Foi mentira? No, digo, ti estás acostumbrado a usar o reglamento. Pero berra, sí, no, pero quero dicir que iso non vai a ser ningún tipo de problema porque nós ainda teremos que entrenar, pero, joder. Bueno, pasamos a Raúl Sequentes, se queres, Sí, a primeira pregunta queremos, que nos trasladan algúns veciños a preocupación de que temporada de seca terrible, coa situación que estamos vendo en outras latitudes e que nos din que moitas das parcelas que en principio deberían estar nas franxas de protección, pois están sen limpar. Entón, aquí unha empresa, moitas delas que están introducidas con SEAGA, aquí estamos expostos absolutamente. Veñen un ano moi difícil, todas as prevencións son poucas, e nós o que queremos ver é, primeiro, cal é o estado das franxas de protección no noso concello, que medidas está tomando o goberno local para protexer os veciños ante unha realidade que agardemos non se produza, pero é que ahora mesmo temos todos os números para que poida acontecer unha desgracia, primeiro polas condicións climáticas positivas e despois polo estado que temos das franxas de protección que simplemente non se fixeron. Entón, queremos ver que medidas están adoptando por parte do Concello e por parte da Xunta. Mira, se a nos preocupa tamén, que máis creo que a todo mundo nos preocupa, que o das franxas nos preocupa e ademais tanto nos preocupa que levamos, eu creo que 3 anos ou 4, non sei xa exactamente, porque todo pasa, levamos todos 4 anos con unha persoa dedicada exclusivamente a xestionar ese tema. Tamén teño que dicir que non é un tema fácil, é un tema moi complexo, pero tamén teño que dicir que se leva facendo unha labor moi boa desde aquí, desde o Concello. Todos que estiveron traballando nese departamento están facendo unha labor terrible, porque é complicadísimo moitas veces saber propietarios, depois chegar aos teléfonos, terrible. E despois que SEAGA non está cumplindo ao 100%
que debía facer. Desde aquí se lle está presionando, se lle está mandando comunicacións de que, por lo menos, todos os que firmaran se deben a cabo. Hombre, eu creo que se leva feito moito. É certo que queda por facer e, oye, nós creo que estamos facendo todo o posible para que se vayan cumprindo o das franxas, porque é un tema que a nós tamén nos preocupa. E, de feito, xa digo, temos unha persona única exclusivamente dedicada a esa labor. Damos todo o noso recoñecemento a esa persoa. Sabemos que é un traballo duro o que se está facendo, o que pasa que aquí volvemos no primeiro punto. Se a Xunta propón esta alternativa, está todo sen arranxar, e temos os veciños en protección, boa parte do concello, estamos falando de barrios enteros nos que non existe franxa de protección que debería haber. Entón, por lo tanto, temos un problema. Se temos un número ridículo de traballadores para todo o país, iso é responsabilidade de quen é, neste caso non é responsabilidade municipal, pero sí da Xunta, e aquí pois estamos expostos cando somos un concello de alta actividade incendiaria, como ben sabemos, pois creo que temos un problema, porque moitas veces o que se este facendo, o que é evidente o que se fai non é dabondo. Nunca o é. Son temas complexos e imos facer, pero sí que é certo que o papelón que estamos mirando por parte do goberno nos está, galego, neste caso, nos está poñendo en risco. E temos barrios enteiros que están expostos. Aquí hai unha cuestión cíclica que o sabemos de sobra neste concello dos dramas que hai cos incendios. E este ano toca. Quero decir, cíclicamente polos tempos que se van dando. É dicir, iso non o digo eu, dícenos a xente que estuda os lumes forestais, non? Entonces aquí se van facendo, son coinciden cos anos de seca, outras circunstancias, lóxicamente despois hai unhas componentes que desexemos que iso non volva a pasar, pero o que nos corresponde á administración é evitar que estas situacións que puxeron tantas veces en perigo os nosos veciños e as súas propiedades se dean. E tristemente, máis algo aquí o traballo que están facendo, o que por parte da administración estamos vendidos. E se Deus non o queira, temos que padecer lumes outra vez, estamos como estábamos, expostos. Avances absolutamente, sí, avances creativos absolutamente, expostos. Hai traballo feito, Manuel? Hai traballo de identificación de parcelas, hai traballo de parcelas que están introducidas. E hai traballo de campo feito. O traballo de campo é... Non todo. Non, porque non é un 10% do que hai contemplado, en todo caso. Hai barrios enteiros que os veciños o que nos trasladan é que están expostos. Barrios que padeceron este drama. Entón, eu creo que o que se debe facer por parte deste goberno é tamén... Non falemos de prazos, porque xa vamos tarde. Pero, dende logo, decirlle que como estas cousas non se fagan, aquí está vendo cuestións que non son unha broma, porque poñen en risco as propiedades e a vida dos veciños. Entón, creo que nós non imos facer demagoxia con temas tan serios que creemos que é algo que a todos nos preocupa. Agora, aquí hai xente que non está facendo os deberes, e iso ten consecuencias, Iso é evidente. Tamén nos trasladan varios veciños, usuarios de composteiros, que teñen un problema co estruturante, que están solicitando estruturante ao mestre composteiro e que a resposta é que material hai, pero que non se está triturando, por lo tanto non se pode repartir. Acabase de, relativamente pouco de aprobar unha nova lei de residuos, os prazos son os que son, consideramos que é importante que estemos traballando nisto, que a xente que pida estruturante o teña, sobre todo se temos o material, únicamente hai que trituralo, sobre todo iso para facer a concienciación o máis rápido posible tamén, e que a xente aprenda a usalo e xa se xa... Os veciños, os usuarios teñen trituradoras que se presta. Sí, e tamén proporcionamos estruturante. É dicir, se alguén non ten, pois... Sí, e ademais, a nós se nos facilitou desde Pontevedra, que dicir, non... Vamos, que non haxe estruturante... O que se nos trata é que... Vale, tomamos nota e que se non hai estruturante, que se proporcione estruturante. Porque, home,
perdón, un momento, Ramón. Aquí o máis importante é que se está facendo unha labor importante no tema da compostaxe, sobre todo no rural. Temos un chaval que está traballando, eu creo que bastante, ben, e bueno, xo que me transmiten, e hai moitas composteiras repartidas e tal, o que non podemos é fallar no estruturante. Eso, por suposto, e se alguna aí vai neso, temos que sí, oye, que non che vou negar porque non che podo asegurar ahora mismo, e se ese é un problema non pode pasar. É dicir, se a xente quere precisamente tal, teñen as ferramentas, hai que darle todas as ferramentas para que poidan facer compost, e iso non ten dúda. E se hai algún problema dese tipo, pois usararemoslo de inmediato. Mañá falaremos co señor, porque nos parece que o máis importante que a xente queira, hombre, non vamos a fallarlle nós, porque senón, mal negocio. Algo sobre